O primeiro encontro das treñeiras tanto da Liga A e B como femenina tivo lugar en Bueu. A Megrove, Mecos e Cabo de Cruz deixaron claro dende o primeiro momento quenes eran os favoritos en cada liga. Mugardos remaba cara a vitoria, cando de súpeto colleron a boia por estribor. Oportunidade que aproveitou Ares para alcanzar o ansiado segundo posto. Dende entón comezou unha loita sin tregua entre as dúas embarcacións na que aínda está todo por decidir. Puebla e Coruxo xustan por afianzarse na cuarta plaza, buscando aproveitar calquer erro dos tres primeiros para colarse nas posicións de podium. Vilaxoán, que foi de máis a menos e a pesar dos seus esforzos, non consegue superar ese sexto posto. Tanto Perillo como Bueu ocupan os últimos postos, dous equipos compostos por remeiros de nova incorporación que o dan todo regata tras regata. Mecos encabeza a Liga B, pero Castropol non lle dá tregua. O club asturiano volve a LGT pisando forte. Na Liga B tamén hai equipos aos que non lle gustan as bollas. Rianxo non estaba conforme coa súa posición e decidiu entrar por outra calle. Isto costoulle a descalificación na regata e un descenso picado na clasificación. Este erro foi aproveitado por Chapela, que se afianzou na terceira posición, pero aínda non está todo decidido. Será moi difícil que Rianxo volva a cadala. E os que non se poden despistar son os remeiros de Cesantes, tan só un punto por diante da Virxe da Guadalupe. Vila de Cangas, cun equipo renovado, e Mera, que volve tras varios anos, non se dan por vencidos e seguen esforzándose ao máximo en cada xornada. Por último, pero non menos importante, a Liga Femenina fai un gran esforzo por continuar competindo e crecendo palada a palada. Cabo de Cruz encabeza o ranking, seguido do Club de Remo San Martiño. En terceira posición encontramos as remeiras de Chapela, que siguen pelexando en busca do ascenso e mellorar os seus resultados.